Este camiño que vedes as miñas costas viña da Iroa e vai cara a Ponte Grande, que vai cara a Laxe, verdad? A iglesia parroquial, pasaba por aquí, un sitio realmente maravilloso. Por aquí viña o camiño das Rieiros, podíamos dicir, en certo modo, que era a carretera general, a carretera importante que había hai anos atrás, no? Por aquí viaxaban as mercancías. Ainda conserva o empedrado. Este carreiro viña a xente que viña cara á parroquia, pero tamén viaxaban por este camiño os mortos, porque a xente, cando morría, viña á parroquia onde se facían os actos religiosos pola alma do finado ou da finada e se enterraba. Nalgúns sitios era costume apoiar o cabaleito co difunto. Un deles dicen que se apoiaba os que traían o difunto nesta pedra e dicen que énchete ou dache mala energía se te apoias, se te tocas en ela, se te deitas, entonces que che poden pasar cousas malas. Eu non creo moito nestas cousas, pero como sei, como mo contaron, eu non me vou apoiar na pedra, verdad? Porque a enerxía pode estar aí. Entonces, cando a xente e os galegos, como digo eu, creen nunha cousa, algo será, porque nós somos prácticos e non creemos en tonterías. Entonces eu vou seguir cara polo meu camiño e deixa a pedra aí que descanse, porque agora xa non baixan os cabaleitos, non baixan así ni os difuntos. Corren outros tempos. De todos modos, o entorno da Ponte Grande. Despois, que se me olvida outra cosa. Nestes sitios, claro, a xente pasou e surgiron lendas, contos, tradicións, verdad? As festas no Muiñas, muiñadas, ali hai un. Dalle unha volta, se pode, se miramos ali, o muiño, verdad? Ali tendes un muiño. Bueno, pois na Ponte Grande dicen que había un túnel que iba a outra ponte augas abaixo. Dice a lenda destes túneles que hai, que construían os mouros, eses seres máxicos da nosa mitoloxía. Falaremos dos mouros, que ollo, cando digo mouros, non son xente que veña da lá do norte de África, nin do Oriente Medio, eran seres máxicos, con poderes máxicos, outros non tan... Bueno, pois, os veciños, para comprobar de que era verdad a tradición, dicen que meteron un galo, cerraron momentaneamente a entrada do túnel aquí na Ponte Grande e o galo apareceu augas abaixo no outro ponte, pues, vivo e coleando. Contos. Hasta logo.